Moitísimas gracias pola túa presentación. Vamos, estou tamén moi agradecida de estar aquí hoxe e de que María Tajes contara comigo para a formación novamente de ACIS e no aspecto de incorporar da necesidade, da importancia, porque o título da ponencia é a importancia de incorporar a perspectiva de xénero nos traballos que se estén a realizar en trastornos adictivos, que sí que é certo que eu son unha recén chegada a esta rede, quizás o meu desembarco foi tamén, en fin, co estudo que coordinei e que financiou a Consellería de Sanidade, precisamente tamén a Dirección Xeral de Asistencia Sanitaria de Violencia de Xénero e Drogas en Galicia e que se desenvolviu no ano 2017 e 2018 e que, aí tuve un achegamento importante a como está conformada a rede de trastornos adictivos e dentro daquela, a verdad que non saín dela, sigo metida nesa rede. Entón, vou vos comentar dende, ainda que, 5 anos, non? Pero, como sei que moitos de vos levades toda a vosa trayectoria profesional, esta é unha mirada externa e espero que cercana e que teña as aportacións que sexan útiles, que é do que se trata. Entón, prefiero estar no atril, que así eu sentada, a verdade, non é o meu estadio. Lo que vieres, é dicir, en fin, entre que Carracedo falou en galego, entón eu xa autorizadísima, non? Entendo, entón xa me poño, vamos, e que aquí se pode quitar a mascarilla, vamos, non necesito máis empuse. Sí que é certo que o que vou facer é, vou cambiar un pouquiño o que tiña pensado decir, porque para iso tamén se ven a escoitar e a que todo o mundo na interacción se podan facer e aprendes de todas as aportacións que che fagan. Quizás voume desviar un pouquiño do que tiña pensado, pero espero que poda facer un recorrido, polo menos na media hora que tiña pensado falar, porque quero dar espazo tamén para que participedes, para que me comentedes, para que, tamén para que se fagan reivindicacións, porque eu creo que todas as que levamos ou moita da nosa trayectoria traballando en temas de xénero, sobre todo é unha reivindicación. E a primeira reivindicación que eu creo que debemos de facer e que vou tratar de ubicar tamén dende esa perspectiva é en relación incluso, e por iso utilizo aquí esta foto dunha máscara, que é unha máscara que a verdade é que se escolleu como un elemento simbólico importante para exemplificar un pouco cal era a sensación ca que eu me encontrei cando coordinei o estudio de drogas e xénero e o que me contaban, tanto as mulleres víctimas de violencia como os profesionais tamén, porque os profesionais tamén nos poñemos máscaras. Entón, máscaras que moitas veces o que fan é precisamente tentar con elas protexernos daquilo que entendemos como amenazante, non? E que, porque, en socioloxía que estamos tan acostumados e como profesionales levamos tanto tempo, a mera disciplina de socioloxía se pode considerar holística. Por iso que me encantou oír esa perspectiva, esas ganas de incorporar, esa é un modelo, digamos, un modelo holístico, pero sí que é certo que o que se ve despois moitas veces os sociólogos que estamos moi acostumados a non ser moi ben vistos nin en xestión, nin en intervención, nin en ningún lado. É dicir, que os traballadoras e traballadoras sociais que estades aquí presentes hoxe, non vos preocupedes, hai disciplinas máis aínda denostadas. Entón, en socioloxía, a verdade, aparte que somos, digamos que a través da ciencia, da ciencia social da sospeita, como me gusta denominar a min, somos os que sinalamos, os que poñemos
bueno, os que estamos sempre apuntillando, digamos, non? As incongruencias, porque, claro, somos os encargados de estar sempre, e sempre nos din que somos uns ridículos dos procedementos, porque, claro, que en socioloxía, deso, en metodoloxía, sí que a temos moi clariña, non? E, precisamente, a hora de falar de procedementos, de metodoloxía, de técnicas de investigación e como se articulan, tamén somos os que somos máis conscientes de como se desvirtúa eso todo, que vos pasará a todos vos en cada unha das vosas disciplinas, cando se adaptan a outras disciplinas, con eso de querer ser interdisciplinares, sabes? Que está moi ben querer ser interdisciplinares, pero hai que facer unha labor previa de adaptación, unha labor que respete os principios e valores e as premisas teóricas e sobre todo de enfoque e de perspectiva para ir ao para qué, efectivamente, para poder respetar toda esa coherencia que necesitamos que non se perda, porque senón acabamos facendo cousas que entendemos que son válidas e legítimas, e o poderán ser, pero que non teñen evidencia científica suficiente como para que se poda fundamentar determinadas intervencións. Entón, eu, cando se fala de interdisciplinariedade, me gustaría, sobre todo, baixar a como se articula esa interdisciplinariedade. E vos diredes, pero Silvia, ti aquí non vas falar de xénero. Eu digo sí, pero que o xénero e todo o que ten que ver ca investigación en perspectiva de xénero, sobre todo, e vos, e como todos os que estades aquí seguramente estades nesas, desde que apareceu unha estrategia nacional como un criterio e obxectivo nas adiccións a incorporación desa perspectiva de xénero, supoño que aí habría que poñerse as pilas, non? Pero sobre todo do que se trata en xénero é de estudar as relacións de poder, basicamente, é como se articula o poder. E como ben dixo a compañeira, e como nos equipos interdisciplinares as relacións de poder tamén funcionan. É dicir, non é só unha relación de poder que hai que estudar de cara ás atencións, senón tamén en como se articula organizativamente a xestión esas relacións de poder. Quenes son vozas autorizadas? E como lle digo aos meus alumnos que estamos agora precisamente cos temas dos DAFOs incorporados ao traballo social e tamén os temas de poder, non sempre a voz autorizada ou legitimada ten o poder, porque, a autoridade non implica influencia, e o poder ten máis que ver ca influencia que ca autoridade, a pesar de que, efectivamente, unha maneira de evidenciar o poder é a través da autoridade legitimada. Pero, en fin, que en calquera caso, ao que hai que ir é sempre, e sobre todo cando traballamos con equipos interdisciplinares, é detectar quenes influen e como se influe, non? De cara a incorporar visións, enfoques, etc. A mí me pareciu moi oportuno e claro, e o é falar de enfoque holístico, pero entonces por que seguimos falando de denominación de pacientes? Por exemplo, non? É dicir, habría que reflexionar tamén como estamos articulando incluso o propio discurso, xa non só que moi ben apuntado por parte da compañeira, as incongruencias que pode haber, que as hai entre o discurso e a praxis, senón tamén entre o propio discurso, que iso tamén hai que facer esa labor de reflexión para poder saber se esa coherencia se vai poder manter despois tamén a hora de levar a cabo, perdón, claro, que a unha tiña que estar terminando. Entón, hai que manter esa coherencia e ese canal non se pode perder xa desde o principio. Eu creo que en trastornos adictivos, así como que é normal que ao mellor se siga falando de pacientes, porque partimos, efectivamente, aínda dun modelo biomédico, polo menos, incluso, non sei se na praxis, pero no discurso aínda digamos que sí que emana, non? Se percibe ese enfoque, pero trastornos adictivos tivo, que eu sepa, desde os seus orixines, precisamente, esa orientación biopsicosocial que fai que o modelo biomédico non, digamos que non este articulado, non? Da maneira, ou polo menos non é o camiño a seguir a partir de agora, no futuro. Co cal, ao mellor, temos que empezar a replantearnos precisamente desde que posición falamos e como utilizamos e identificamos as linguaxe, e non me refiro só, que xa sei que sempre están co tema da linguaxe inclusiva. Si, é verdad que nunca o poño en ningún lado, porque xa digo, non, é que iso ven de serie, para iso unha guía, e o linguaxe inclusivo, claro que é importante, pero tamén é importante o linguaxe que non é inclusivo, pero que en materia de
de xénero, pero sí debe ser inclusivo noutras materias e disciplinas, non? E por aí creo que debemos de empezar. Entón, cando falamos, eu trouxen aquí, cando falábamos de xénero, que todos coñecedes o sistema sexo-xénero, e como se define e como se articula, eu quería tamén traer aquí, porque é unha cuestión que se está vivindo de forma moi preocupante en educación e que ten que ver con isto. Bueno, despois isto vou no pasar. Ten que ver ca falta de ubicación e que aínda falta de descoñecemento da intersexualidade, vale? E da incorporación da diversidade sexual a moitos por exemplo, ahora en educación está sendo moi digamos, moi preocupante como se articulan os procesos de transexualidade, pero non só en educación, porque teño entendido por compañeiras cas que eu sigo en contacto na rede de trastornos adictivos, que tamén estades traballando desde fai moito tempo e cas transicións sexuais, non? E como eso, unido a outro tipo de patoloxías, pode estar, teñen que se articular a ferramentas de forma específica para poder incorporar os protocolos que xa existen de cara á incursión de outro tipo de perfis, non? Ben, eu recomendo aquí un libro que xa queda un pouco, que a mellor xa coñecedes seguramente, que queda un pouco xa, a mellor, claro, falar de 2006 nestas alturas se podría considerar un pouco como fora de total, non descatalogado, pero sigue estando moi vixente e é, aparte que é feita por unha endocrinóloga, e que é Cuerpos sexuados, de Anne Foster Sterling, e que fala precisamente, ela foi a que, digamos, unha voz dentro autorizada para poder falar da teoría dos 5 sexos, para que empecemos a entender que tamén na sexualidade, nos sexos, hai un continuum, non? E que o mellor o sistema, e que eso non resquebraxa o sistema sexo-xénero, pero sí que hai que incorporalo ao sistema para poder entender cales poderían ser e como se debe articular unha resposta institucional aos casos de intersexualidade, que se dan todos os anos, que a OMS xa ten un paquete de recomendacións claras para que non se interveña quirúrxicamente no momento do nacemento, porque en España creo que rondan en torno aos 300 nacementos cada ano de persoas intersexuais, e ata agora a verdade é que non había uns protocolos, vale? E se circunscribía a opinión dos pais que facer nese momento do nacemento, e moitas veces que despois había problemas de reorientación, errores de reorientación sexual precisamente derivada de unha intervención quirúrxica no momento do nacemento, non? Que se operaba para conducir o sexo dunha persona dunha maneira ou doutra. Entón, agora xa se ten claro ese protocolo sanitario para poder intervir, pero non se coñece o suficientemente esta realidade. E, ao mellor, é importante incorporar nas formacións todas estas consideracións para poder telas en conta de cara, por exemplo, ás persoas que estánse transicionando, porque, ao mellor, esa transición xa ven dun error moi importante, non? A evolución que pudera darse nese momento, porque ven dado dun error inicial, que ao mellor era intersexual, non é que sea unha transexualidade, vale? Entón, en esa intersexualidade houve errores concatenados, digamos, non? Entón, cando se fala de sexo, está ben xa romper tamén con ese binarismo do que vimos, para poder tamén ver que hai varias opcións, que hai unha gran diversidade nese tema. E con respecto ao xénero, todo o que vimos aquí, do que implica eso de cara a como debemos de articular as intervencións en base a esa construcción social. Por eso, a construcción social que é histórica e que asigna uns mandatos determinados aos homes e as mulleres que inciden de forma diferencial en todo o que ten que ver cas consecuencias que orixina todo o proceso que pode ter nun tratamento, etc. Isto estaría ben ao mellor incorporar, máis que nada tamén porque polo que dixo esta mañán Iván Montoya con respecto a que, e tamén con outros datos que se deron, non?
precisamente, por exemplo, no tema do suicidio, no tema de que non é casual que a maior parte das mortes por sobredosis sexan especialmente de varóns. É dicir, eso responde tamén aos mandatos de xénero. E a mellor estaría ben incorporar a parte da formación de xénero ubicada, porque moitas veces cando falamos de xénero, verdad que pensamos muller, non? Muller, e é certo, muller é de primeiro o que hai que desgranar nesa construcción social que é o que diferencia despois todo o paquete que conleva esa mochila, non? Que conleva a sobrecarga da sociedade que te implica unha serie de comportamentos, de actitudes e que inciden todo o que fagas. Pero tamén hai un mandato da masculinidade. E ese mandato da masculinidade que implica outra percepción do risco, que implica tamén unha incorporación de determinados elementos dun tipo de masculinidade que aínda hoxe está moi vixente nas nosas sociedades, porque aínda que somos sociedades moi modernas, moitos valores somos moi tradicionais, e aínda que convivan moitos aspectos de mandatos de xénero que son transistorios, é dicir, que na modernidade están asociados a outro tipo de valores e outro tipo de estereotipos, certo? Pero nesa convivencia hai digamos que hai unha interrelación donde un tipo de masculinidade determinada sigue sendo hexemónica hoxe, aquí na nosa sociedade, e que responde a mandatos tradicionais. E que iso é moitas veces o que motiva, que non é casual, que a maior parte dos maltratadores responden a ese tipo de masculinidade, por exemplo, non? E iso conleva tamén o valor de identificar cales son aqueles elementos da masculinidade, aqueles mandatos da masculinidade, porque nesa relación de poder e de dominación se estructuran como tamén ese sentimento de como debo ser eu un home e esa obrigatoriedade de como teño que ejercer eu ser un home e como debo de ser e de comportarme como home, porque iso é o que hai que traballar nas intervencións, precisamente, e que debería de ser a par que cas mulleres, a par que cas mulleres que teñen que tratar outro tipo de, efectivamente, sería xa o mandato, o mandato da feminidade que ten que ver con outros valores. Pero precisamente por iso se producen máis porque como se ten esa percepción de risco diferencial, porque se ten esos mandatos que tamén son opresores, é cando se perpetúa e se reproduce esas relacións que son, ao fin e ao cabo, son interdependentes, entre unha e outra, pero iso non é casual. Isto creo que as vítimas de mulleres de violencia no ámbito da parella, que é algo que moitas veces na intervención choca, se non me contades, que teñen parellas seriadas maltratadoras. É dicir, iso responde tamén a un patrón. É dicir, hai claramente patróns da masculinidade e da feminidade que fai que se produzca esa interdependencia que ten moito que ver que como se articulan esas relacións de poder. Eso no caso de violencia e no caso de agresor, pero despois tamén habría que mirar, e iso é algo que me gustaría compartir con vos, e por iso tamén trouxen eu aquí algúns exemplos de iniciativas que a raíz do estudio de violencia de xénero e drogas se puden desenvolver con algunhas entidades e que eran para precisamente concretizar algunhas das conclusións e das recomendacións técnicas que se deron lugar nese estudo. Non o tiña previsto, pero sí que me gustaría comentarvos algunhas das conclusións para que, porque non sei se todos os que estades aquí estabades ou participachedes no estudo, pero o mellor sería bo que vos comentara algún, que son 4 puntos e creo que podo estar no tempo que podo articular así para que se poda falar, non? De máis ten que ver coa temática. Entón,
Comentarvos que foi para min foi moi satisfactorio encontrarme con a aplicación de varias técnicas de investigación que, como comentaba aí un compañeiro voso, que poliédricamente acabaron encaixando para poder definir claramente as directrices de intervención. É dicir, por un lado a enquisa, por outro lado os grupos de discusión, por outro lado as entrevistas ás mulleres víctimas con problemas adictivos e con violencia de xénero. E a enquisa Delphi, que se fixeron a expertos e expertas nesta materia, claro, o análisis que se fixo cada unha desas técnicas que foi específico, como despois confluiu non en determinadas liñas claramente estratégicas que dou por aquí é onde temos que tomar partido e, de feito, vou vos dar algúns exemplos de ferramentas que se puderon iniciar con algunhas destas conclusións. A primeira delas, que a experiencia temprana en violencia, en consumo, no caso, claro, voume focalizar no violencia de xénero e consumo, conlevou unha maior cronicidade e a aprendizaxe dun patrón compartimental no que a sustancia se instrumentalizaba para compensar e transferir a responsabilidade do victimario e a angustia dun contexto hostil e estigmatizante por parte da muller. Todo estas deteccións que se fixeron tamén a través das entrevistas en profundidade e xa digo, das opinións dos profesionais, moitas veces foron incluso. E iso que foi, en algún caso creo que foi entrevista en profundidade, pero con varias entrevistas, porque nunha ocasión a persoa non se encontraba en condicións de facer a entrevista, entón eu pareina porque non se encontraba en condicións. Entón, non foi só nun encontro só, pero que en cada unha desas experiencias e que contaron moitas realidades que creo que xa volo teño comentado, que o mellor na propia UAD que a coñecían desde fai moitísimos anos non se detectara. E iso eu creo que se produciu en parte por ser eu asente externa, porque iso é relevante, claro, con respecto a dinámicas da propia atención, de tratamento, me estou referindo. Eu creo que ese elemento externo é importante, por iso vou sempre facer as avaliacións de forma, externa, porque, aínda que se fagan interna e de forma pautadas e procedimentalmente, sempre un externo vai aportar outra mirada, non? Senón que, por exemplo, a visión dos profesionais, e por iso, e ela tamén nos trasladaba, e por parte dos profesionais e dos expertos, orixinou dar con datos ou con información que era descoñecida, non? E unha delas era que a visión dos profesionais sobre a prostitución, que moitas veces exercían as propias mulleres e que non se confesaba, estou falando de mulleres con parella estable e non eran en situacións de especial vulnerabilidade, pero sí que se instrumentalizaba por parte da parella e da relación de dominación o uso como se fora unha sustancia máis, a propia muller, un intercambio, e se prostituía, se prostituía pola parella e pola sustancia, e non eran, xa digo, perfis de vulnerabilidade extrema, exercida polas mulleres como estrategia de supervivencia, pero que contrastaban cos significados que relataban as entrevistadas, que era unha relación, sobre todo, altamente violentas, moitas veces eran as condicións, as expoñía a parella e eran condicións desestructurantes, é dicir, que o impacto na súa conciencia e na súa propia estimación tiña un fondo calado emocional que facía que negara a propia, de feito non o sabían, que se prostituíra, e como eso era a chantaxe emocional por parte das súas parellas. E como eso tamén era vivido con certo presuizo por parte de algúns profesionais, de algúns profesionais. Isto sucedía tanto nos intercambios comerciais expostos moitas veces na rúa como nos espacios máis acoutados para tal fin, como os encontros privados ou exentos de unha maior identificación onde a persoa se podía vir exposta como prostituta, claro. É dicir, que isto eran casas de amigos, é dicir, a persoa non é que se prostituíra en situacións de exposición para elo, non? Despois, a importancia da construción sociocultural,
identitaria da figura que a verdad que foi moi mencionada por parte dos grupos de discusión e das víctimas da yonki, ligada a estereotipos vencellados tamén a deformidades físicas, sobre todo a patoloxías tamén mentais graves, como ti eres unha persoa sobre todo imprevisible, polo tanto non eres de fiar, xeneraba unha conciencia de autoestigmatización, digamos, unha estigmatización social interiorizada por parte das mulleres que desenvolvían conductas de autoculpación, de autoexclusión e que eso, evidentemente, dificultaba a súa integración e dificultou a súa integración social. E como iniciativas formativas de grupos de discusión, é dicir, de grupos de discusión, de grupos de formación, de sensibilización, na formación en grupo, me refiro. É dicir, facer roleplaying para poder contar a experiencia non tanto a nivel individual co terapeuta, senón co teu grupo de pares, resultaba ser unha ferramenta non só percibida como algo moi ilusionante por parte das mulleres, senón que cando se tivo a oportunidade de facer algún tipo de experiencia deste tipo, tuvo moi bons resultados para poder para ter adherencia ao tratamento, para poder estar con moitísimo máis desenvolvemento no que se tiña pensado. E despois a forte relación que se dá entre as drogas e a violencia de xénero que agravou, evidentemente, que agrava a vulnerabilidade das mulleres que se atopan nesa situación ante un victimario que se sabe poderoso por esa situación, ante calquera resposta, sobre todo o apoio institucional cando estamos falando de mulleres estantes ou de mulleres con fillos menores, por exemplo, que se utiliza a maternidade como un chantaxe tamén emocional. E o descrédito que producen en moitas mulleres víctimas de violencia estar afectadas e ser adictas a hora de solicitar as axudas noutros espacios que non sexan as WADs, que ese é outra, que por eso, que claro, que a formación efectiva en xénero e en adiccións por parte dos profesionais que tocan cada unha desas redes de violencia de xénero eran realmente algo que se pedía a gritos, por iso que é tan importante que se poda retomar e iniciar formación desta índole a través destas iniciativas ou outras, que de feito houve outras que vos quería comentar tamén por parte da rede de violencia de xénero, que tamén, produto desa falta de información, o que producía, e así se evidenciou, era moitas veces, e vos neso estades ao tanto tamén, eran incluso temores, é dicir, un temor profesional, por parte da profesional, a intervir casos de adiccións cando tiñan problemáticas de violencia de xénero. Claro, aquí, agora que se están articulando xa protocolos de actuación, conxuntas, como se teñen que traballar cando existen esas estas realidades de forma coetánea, claro, eso vai facilitar moito o traballo, pero en calquera caso tamén hai que E eu sí que creo que hai que tamén facer unha labor de concienciación e de sensibilización de cara a, e iso, polo menos eso sí que mo trasladan, ou me diríades vos, por parte da rede de violencia de xénero, que me trasladan que entenden que tamén debe haber moita máis sensibilización nesta materia na rede de drogas. É dicir, cando o compañeiro Carlos Roncero falaba de, que este impacto, o impacto que ten, se ti che gusta ou non unha temática e como a afrontas de cara a levála a cabo, e como E precisamente como se poden, a través de non coñecer moitas das funcións e de como se traballa, por exemplo, a violencia de xénero no ámbito da parella, porque está sexual tamén e en outros ámbitos, no ámbito da parella cunha persoa adicta e co seu victimario tamén por parte dos recursos de violencia de xénero, que é un proceso moi similar ao que se traballa nas WASCOs a cada habituación de drogas, ese descoñecemento desos recursos propios que apuntaba tamén Carlos, pero claro, se despois a ti non che gusta a temática de xénero, me refiro,
Eso despois se pode evidenciar, e de feito se evidencia, incluso agora que estamos moitos dos que estades aquí con plans de igualdade, hasta que punto se están ejecutando os plans de igualdade de cara a adecuar estes procesos que se teñen nos procedementos da incorporación da perspectiva de xénero, por exemplo, non? Hasta que punto esta cuestión do xénero, e non sei se se fixo algún tipo de evaluación, está incorporada nesos procedementos a través desos protocolos e a través tamén das evaluacións de impacto, porque eu o que estou vendo é que incluso no rexistro da información síguese sin facer adecuadamente un rexistro tendo en conta a variable xénero e tendo en conta todas estas cuestións. Co cal, eu tamén me pregunto, con esta interdisciplinariedade coa que se quere traballar, de que maneira entonces se está traballando o xénero? Porque claro, se se di, sí, a perspectiva temos claro a perspectiva de xénero, sí, vale, pero e como está iso incorporado? Porque eu non sei hasta que punto eso se materializa despois nas ferramentas, nos instrumentos, nas técnicas que se utilizan, nos datos, nos accesos á información e nos datos, e tamén en como se articulan as reunións de traballo en base a esas consideracións de xénero que teñen que ver con, pois, vou pasar isto, ten que ver con ter todos estes análisis, non? E esa transversalidade na incorporación sistemática a esas ferramentas. Eu vou vos contar unhas iniciativas, vou pasar toda esta, porque vou non dar por sentada, pero sí que me gusta, porque esta invisibilización que eu sigo a vendo nos procesos, ou polo menos no achegamento que eu estou tendo, e eu entendo que é difícil desarticular desde o principio unha maneira, porque estamos falando de hábitos, de ferramentas que moitas veces non dependen do propio profesional, de acordo, pero entonces non falemos de que se estén incorporando, porque non sei hasta que punto se está facendo, non? E se hai vontade de facela, porque esa é outra. Se hai unha vontade clara por parte da dirección de querer incorporala. E isto se debe, sobre todo, polo menos eu como estou encontrando, sobre todo nos impedimentos, aínda que non é que, claro, é que, a ver, non é que haxa unha resistencia clara e manifesta a unha, claro que non hai, pero sí que pode, e de feito se detectan, e se non, vamos a analizar se se pode detectar ou non, estas dimensións do novo sexismo que son soterradas, son indirectas, e que non están abertamente, non se din abertamente nun discurso, pero que despois se materializan nas conductas que se xeneran de cara á atención ás persoas usuarias e de cara tamén ás dinámicas de traballo que se teñen instauradas nos recursos co que se atenden as persoas. E isto hai que revisalo, e isto se pode medir, porque isto aparte está estandarizado, se podría medir ese sexismo existente ambivalente por parte, que eso non o incorporamos, por exemplo, no estudo, e se podía ter incorporado aos profesionais, por exemplo, non? E se podría detectar. Despois, a través das situacións, das especificidades que pode surgir tamén falei bastante xa da violencia de xénero na parella, está tamén a sexual e a trata sexual, que si que é algo que xa moitos de vós coñecedes, pero que se necesitan tamén instrumentos cos cales poder detectar, porque para poder establecer a coordinación oportuna, a derivación oportuna, primeiro hai que, de alguna maneira, articular a ferramenta idónea para poder intervir de forma, polo menos, homoxénea, non? E ter uns criterios claros. Claro, aí sí que é certo que, bueno, se vos como rede, que entendo que esteades, porque a mí me parece que a rede
que estades nun momento tamén como refundación, non? Que saibades que a rede de violencia de xénero e a rede galega contra a trata está moito máis desarticulada, no sentido de que é moito máis voluntarista, non ten, vamos, nin a terceira parte dos fondos que pode contar, bueno, nin a terceira, que non sei canto poderíamos subdividila, pero, bueno, é dicir, que estamos falando de recursos moitísimo máis minorizados, que non contan nin coa plantilla do personal, nin de recursos cos que sí que se contan en trastornos adictivos e cos que se podría establecer de cara, por exemplo, a definición dos protocolos, si unha colaboración, e de feito hai iniciativas que se están facendo, unha colaboración para que naqueles aspectos se teña en conta o profesional especializado e sobre todo a experiencia de anos a hora de intervir en moitos destas situacións que xa en violencia de xénero estábamos intervir, é dicir, o que pasa que derivábamos as adiccións, pero en violencia de xénero un mogollón de persoas adictas, claro. En trata sexual, tamén moitísimas mulleres da rede que atenden a rede de trata sexual teñen trastornos adictivos. E como isto, que saibades que son 11 ONGs actualmente, aquí creo que hai membros que me poden actualizar esta información, non sei se hai algunha incorporación máis, pero vamos, que están tamén cunha presencia en todo o territorio galego, vale? Non estamos falando dunha realidade minorizada, porque no caso tanto da rede asistencial de trastornos adictivos como no caso da rede de violencia, estábamos rondando, vos recordo a cifra, de o 30% de mulleres víctimas de violencia de xénero con trastorno adictivo activo eran tamén, formaban parte da rede asistencial de violencia de xénero, e a rede asistencial de violencia de xénero no ano en que se fixo o estudio eran 4.492 mulleres en Galicia. Estamos falando dunha porcentaxe, se o 30% se detectaban tamén adictas, estamos falando de unha porcentaxe moi grande, e que saibades que iso é todo o caldo de cultivo que se ten que traballar tamén de forma coordinada cas UADs, non? Ben, isto é unha realidade dun testimonio de unha muller que falaba da falta, precisamente, que eran dous elementos claves, non, que hai que mellorar: a falta de coordinación, que estamos niso, que para iso estamos reuníndonos e para iso hai esa fluctuación dos profesionais dunha rede a outra, e, sobre todo, a victimización que se está producindo tamén nos ámbitos institucionais. Que iso é algo que sí, xa vou mencionar iso, porque hai moitas máis cousas, pero como esa creo que podemos colocala como en el top, é dicir, no top do primeiro que hai que erradicar e no que nos debemos de preocupar a mellor nos próximos 2 anos, con todo o que podamos facer a partir de agora, eu creo que, polo menos, focalizar os nosos esforzos en que esa victimización que aparte se dá por parte das institucións encargadas por velar pola súa protección, iso é algo que se debe de erradicar con todos os medios posibles, non? Seguimos nesa mesma percepción, non, da necesidade da formación das profesionais, da coordinación dos servicios e, xa dixen, das prácticas de revictimización. Ben, esta é unha iniciativa que se pudo e que financiou a propia Consellería de Sanidade o ano pasado e que creo que os compañeros da Aliaz, creo que andaban por aquí, e que, supoño que teredes a oportunidade de poder explicar esta experiencia, non, en algún módulo que se poda facer desta formación, e que é unha iniciativa plantexada de forma, é dicir, da forma adecuada que se ten que plantexar, no sentido de que hai que tamén pensar en proxectos para a planificación, non só para a intervención. Entonces, sei que nas UADs estades noutras, ao mellor noutras
noutras xestións, digamos, pero moitas ONGs e asociacións sí que poden facer ese xiro, porque quizás esa a maneira, a porta de entrada, ou pola porta de atrás, é onde pode entrar a incorporación da perspectiva de xénero nas ferramentas que se podan dar xa nas propias intervencións. Esta ferramenta, modelo, ferramenta, supoño que habría cambios, non? Pero vamos, foi feita a través precisamente, e está aquí, as UADs de Monforte, e, dentro do territorio de Lugo que se empezou a traballar, o proxecto era precisamente a coordinación da planificación dos profesionais que teñen que intervir en diversos espacios e contextos, cal en cada un donde era especializado o seu contexto poda aportar aos demais como deben intervir ante casos onde conflúen as patoloxías, claro. Entonces, pois o de violencia dirá algo sobre a violencia e ao revés. Entón, a partir de aí se fai unha coordinación técnica para diseñar a ferramenta. Non estamos falando xa de intervención, porque claro, xa sabemos que temos que apagar lumos, que moitos somos bombeiros e que na labor do día a día temos que atender as persoas, eso desde logo. Pero creo que é unha estupenda iniciativa. A min, de verdade, cando me falaron dela e me dixeron quen pode traballar isto, se me dixades a min, eu encantada, porque é unha iniciativa que eu creo que se podría reproducir e que se podría extrapolar a moitas outras, o que estou comentando con respecto á perspectiva de xénero agora na incorporación, que eu sei que non está todo implementado. Entón, que designar recursos e proxectos exclusivamente para a planificación e para a xestación das ferramentas que se utilizan para despois intervir. Eso de por sí xa debería de ser un proxecto. E eu creo que, e os resultados, eles contarán que tal lles está indo, porque aí sí que xa, os que diseñamos os está, e os que ejecutan xa non. Pero eu creo que pode ser unha boa maneira de empezar esta incorporación da implementación. Despois, houve outra iniciativa o ano pasado, os CIMS tamén están recibindo formación por parte do personal de trastornos adictivos. Aquí tivo presente Manoli Sorna nun curso que se fixo para os CIMS, que tuvo moito impacto, xa che adianto, porque participou moita da xente, casi, se no CIMS son 300 profesionais, máis ou menos, estou dicindo de forma, porque son 85 en toda Galicia, e en cada unha das unidades traballa unha abogada, que tamén, ahora que mencionaxe o tema do xurídico, que mellor que as abogadas dos CIMS, que están especializadas, además, en todo o que teñen que ver con esa problemática para asesorar, por exemplo, as cuestións que están vivindo nas UADs, con todo, como gestionamos cando o maltratador ten orden de protección e cousas así. Entón, tuvo moito impacto porque participou moitas das profesionais, 85 CIMS en Galicia, como mínimo 3 profesionais traballan en cada un desos CIMS, un profesional é abogada, pero especializado nesa materia. Moitos levan unha trayectoria de casi tamén 20 anos traballando nisto, con moitísimas problemáticas e que teñan que ver directamente con esta situación. Psicólogas e traballadoras sociais. Claro, son 300, creo que 2/3 partes acudiron a... É dicir, que foi unha formación de bastante impacto, foi online tamén, e tamén participou Cristina Rei Vicente da Asociación Alborada, que é traballadora social. Porque, claro, como dicía o compañeiro dos espazos onte, claro, todos temos que estar tamén nos espazos de divulgación e de voces autorizadas para falar de según que cousas, claro, entonces esa sería unha delas, non? Bueno, esta é outra iniciativa que se está levando a cabo por parte da Asociación Alborada, que ten que ver precisamente ca implementación desa perspectiva a través de outra ferramenta, que mellor non é especificamente para iso, pero que me consta que a Asociación Érguete, que outras asociacións e moitos das unidades que traballan con trastornos adictivos tamén se están traballando con este tema. Pero, por exemplo, nos plans de igualdade, de que maneira se fixo esa implementación? Habría que facernos
bueno, había que facernos esa pregunta, ou de cantos dos plans de igualdade que se fixeron, porque a mí me consta por asesorar a empresas e demais, que moitas veces non se fai unha intervención, é dicir, no diagnóstico non se fai, todos son con datos secundarios, non se fai con datos primarios da plantilla, con lo cual, primarios me estou referindo de consulta de poder registrar cales son as percepcións da propia plantilla en torno a moitas cuestións que teñen que ver directamente co tema da igualdade. E se non preguntas, pois, como vamos a coñecer esa realidade? Porque, a través dos datos secundarios, evidentemente, xa se detectan moitas cousas, como a brecha salarial, evidentemente, pero, bueno, hai moitos outros elementos que, a través dos datos primarios, se poden recoller todas aquelas reivindicacións que as persoas xa coñecen, que mellor que estén no posto de traballo para poder leválas a cabo, evidentemente. Outra cousa é a vontade, sí. Bueno, e os obradoiros, é dicir, a través dun proxecto europeo, e vou terminando, precisamente sobre violencia sexual en mulleres inmigrantes, moitas das mulleres que eran víctimas de violencia sexual, se articularon unha formación que a verdad que, para que vexades que todo ten o seu impacto e a súa evolución. A partir de aí que a Asociación Andaina está levando a cabo obradoiros con equipos, con grupos de mulleres para traballar cuestións de comunicacións non violentas, de explorando o bo trato no sentido de como tamén se poden articular ferramentas por parte das mulleres para poder afrontar as situacións de violencia desde outra óptica e desde outra perspectiva. Bueno, moitísimas gracias por escoitarme, gracias.